pasado ano, Galicia acadou novas cifras récord en materia de doazón e trasplantes de órganos, con 429 intervencións e 143 doantes, superando, como digo, a cifra xa histórica acadada no ano 2024, cando a Sanidade Pública Galega levou a cabo 424 trasplantes. 429 trasplantes que beneficiaron a 420 pacientes trasplantados, xa que algunos trasplantes foron multiorgánicos. Do total das intervencións, realizamos concretamente 229 trasplantes de ril, 116 de fígado, 51 de pulmón, 26 de corazón e 7 trasplantes de páncreas. Non é só que teñamos bons datos en canto a actividade xeral realizada o ano pasado, senón que conseguimos fitos moi importantes se atendemos aos distintos tipos de trasplantes realizados. Os trasplantes pancreáticos, que son dos máis complexos, experimentaron a maior subida, incrementáronse un 75% con respecto ao ano anterior, 4 realizados en 2024 fronte aos 7 do ano pasado. Tamén significativa é a suba do 10% nos trasplantes renais, que bateron novo récord, acadando a cifra máis alta desde que no ano 1981 comenzou o programa. E tamén, en 2025, acadamos a terceira cifra máis alta de trasplantes pulmonares desde que no ano 1999 comenzou este programa no Complexo Hospitalario Universitario da Coruña. Todas estas cifras son abrumadoras, cunha taxa de doantes que continúa subindo un 4% sobre o ano anterior, achegándose a taxa de 53 doantes por millón de habitantes, exactamente 52,8. O máis importante destes resultados non son as cifras, senón as oportunidades de vida que hai detrás. Grazas á generosidade dos galegos e á profesionalidade dos equipos dos nosos hospitais, conseguimos realizar máis dun trasplante diario, o que se traduce en máis dunha vida salvada por día. Falábamos hace un momentiño da importante do peso que ten a doazón en asistolia no crecemento da doazón ao longo do pasado ano. Este ano temos aí un cambio nas tendencias e a doazón en asistolia que permite, a que facilita, digamos, a doazón, os novos doadores, non? Por diante da morte encefálica, que era a orixe desas doazóns nos anos previos. Dicíamos tamén que a regulación de la prestación de axuda a morrer supón tamén unha vía, non? Que recolle a vontade das persoas que falecen solicitando esta prestación para que poidan cumprir esa vontade de ser doadores. Engádese o pasado ano 4 doantes a maiores deste programa e, polo tanto, temos un total de 16 persoas, 16 doantes que solicitaron esta prestación e propiciaron que en Galicia se pudieran realizar 60 trasplantes.